Padre Patiño, non ti? Bueno, que o Padre Patiño cura está por ver ainda, Pero, mira que casulla máis bonita, non sei, mira que casulla tamén tan bonito ten o Padre Patiño, Sí, sí. verdad? Eu levo... Pero tú pon unhas letras. Sí, sí. Eu levo... Non di que pon aí. Bueno, vamos a ir Jubileo. vendo Padre Patiño. A jubileo. Pois se non sabes tío que pon... No, porque a puse Ah, ahora. pensei que era túa. No, Vale. Trouxe a Suso Campos, que é propietario de Abadía de Campos, unha das poucas tendas de produtos religiosos que se atopan en Galicia, pero xa quedan poucas, non? Pois quedan poucas. Moi boa tarde. Moi boa tarde. Que tal, Suso, como estás? Moi ben. Ah, o sea, que son todas túas as que trouxemos aquí, non? As que estamos los cines Bueno, que están aí, non? son miñas porque creo que coido que xa están pagadas, pero son para que non sexan miñas. Para que vos fagades unha idea, Hai que vendelas. vende casulas, 6 votos, candeas, rosarios e os recortes das hostias. Sí, Que creo que un dos bestsellers, Ose non? non os toureo, a última vez que estuve aquí, verdade. ademais foi un éxito, porque ademais dos moitísimos que vendemos, ainda vendemos moitísimos máis, porque a televisión xa sabes que manda. Porque hai varios sitios para comprar, non, padre? O das hostias, non? Coio que non. Home, sí, casi Os recortes todos os non. conventos, sobre todo de religiosas, teñen algún... Ahora, a petición máis grande son as peticións que se fan a Pero dis uso Toledo. dos recortes que non ten moita xente. No, o recorte non nos ten moita xente. As monxas, hoxendía, xa son moi pouquiñas as que producen as hostias, porque son maiores, non teñen persoal e non teñen moitos... Eu vou acollelas ali en Coruña, Claro. as carmelitas descalzas. As carmelitas en Iris. ou as... No, as carmelitas. As carmelitas, sí. E ali, claro, sí, padre, usted quere levar recortes para os nenos, hechos dá. Ah, bueno, pero... Sempre, sempre. Eso se daba sempre. Sabedes o recorte que é, porque o Suso sabe, hai a plantilla, que ven casi ser como o material casi como ten un zapateiro, casi. Entón ten para as obleas pequenas e as obleas grandes de consagración do crego. Entón pon a plancha, sale a oblea pequena, as que teña máis ou menos... Sí, os recortes. E depois sale a outro que quedou, Claro. onde se fai un Que é o recorte. que vende, Suso? Entre outras cousas, quería preguntar, por que hai casulas de diferentes tipos de cores? Isto ten un significado, non? Sí. O padre... Oficialmente son violeta, morado, verde, roxo e blanco. A verde é a que máis se estende, a que máis poñemos, porque depende, se chama tempo ordinario. Dicir, cando non se celebra ningunha festa especial, ningunha celebración. Pode ser que ahora vai, a verde vai hasta o comenzo da Cuaresma, depois ven Cuaresma e Advento, antes da Navidad, Mais as misas de defuntos, non te olvides. Advento, Navidad, e depois están as celebraciones especiales difuntos, e se pon a color morado, estás en penitencia. Moi ben. Ven o verde, que é símbolo de esperanza, vida diaria. Depois ven o blanco, que é Navidad, é a festa máis grande tamén. Hombre, Navidad é grande, pero o que máis celebramos nós é a resurrección, a Pascua. É o roxo que se Pero celebra... tamén na festa da Virxe e dos Santos, que eu estudei moito, Padre Sí, Patiño. bueno, empezamos falando Dos tempos litúrgicos. Dos tempos litúrgicos. Vale. Outros son celebracións que tamén, a mellor estás celebrando unha verde durante todo o ano e tens que poñer unha rosa porque estás celebrando un mártir. Ah, E a rosa se celebra Domingo de Ramos, Viernes Santo e Pentecostés. E, pois, claro, se pon o que dixemos, se hai unha festividade dun mártir, unha festividade especial, a Iglesia te permite tamén poñer... sí, señor. Moi ben. E temos tamén os votos aquí, non? Que hai, non sei se hai outros sitios de España como Galicia que haxa esta... Home, tradición. en cada sitio hai as súas tradicións. Aquí, de todos os xeitos, pos santuarios e pas promesas, os esvotos levanse moito. Bueno, levanse. É unha devoción, además, moi popular. Porque o esvoto ten o sentido de que ofrécelo cando tes un problema ou ofrécelo en acción de gracias a un problema solucionado. Xa resolto, claro. De todos os xeitos é un pouco tamén manifestación de fe. Hoxe vamos a estar con José Fuentes, un investigador que coñece moito a tradición dos esvotos en Galicia, efectivamente, unha tradición que non se ve fora das nosas fronteiras. Bueno, as fotos veñen ya os egipcios, mesopotamios, de atrás, depois todo. ya veñen de atrás, e todos foron...
Claro, é unha maneira, o esvoto, inda que moita xente dices que ofrece, o normal é que se ofrezca despois de cumprimento dunha promesa. Pero moita xente pero o esvoto significa para eso. prepararse Sí, para. que se tes un problema nunha perna, pois levas este. Exactamente. Si é pos animales, pediches pos animales, e se cumple, pois pos os animales. Exactamente, Pasa sí. que- O fígado, ou o peto, as barrigas, Ou os corpos enteiros que deben de ser tamén os máis habituais. Aí entra todo. Tienes para todo, que así xa queda un Cando tranquilo. ven alguén a tenda, a veces digo, oye, mire, si levo o corpo inteiro, aí entra todo. Non ten problema. Toca pregunta obrigada, que facemos todos os días de Semana Santa. Que celebramos o Mércores Santo, Padre Patiño? Bueno, celebramos confirmación da traición de Xudas. Ajá. Se confirma. Xudas onte dixo, alguén me vai a entregar. Alguén me vai a entregar. E foi tamén dixo que Pedro o iba a negar 3 veces. Entón, o mércores se cumple a traición de Xudas. Entón, Xudas vai con o personal para prender a Xesús e se deixou comprar por unhas monedas. Como algún se deixa, tamén hai algún que me quixo comprar por unhas monedas. Tamén hai moito Xudas solto por aí. O xa xornada tamén dos Vía Crucis, de contado estaremos tamén en directo en Viveiro e no Valadouro. Sí, que hai un Vía Crucis vivinte, Sí, sí. espectacular o do Valadouro, que é vivinte o Vía Crucis, é o máis espectacular que hai en Galicia. Moi ben. Estaremos ali hoxe, sí. Fantástico, pois en contado seguimos con Suso, co Padre Patiño, pero Raquel Atanes esta tarde